Ola a todos e todos, estamos escoitando Mocirradio, o podcast da Casa da Mocidade de Oleiros. Eu son Antía e hoxe traemos un tema que está moi presente no noso día a día, aínda que ás veces non nos decatemos, a igualdade. Eu son Kenia e sí, hoxe imos falar sen filtros pero con cabeza, porque cando falamos de igualdade non falamos só de leis ou de cousas que vemos nas noticias, senón de situacións moi reais. O que pasa na casa, no instituto, nas redes sociais e incluso coas amizades. E xa que estamos tamén en sitios como este, nas casas da mocidade. A idea deste podcast, como sempre, é reflexionar un pouco, pero tamén facelo dun xeito cercano, como se isto fose unha conversa entre colegas. Así que poñedevos cómodos porque comenzamos! Sono a levarme a un paraíso sen santos, nin guardiáns, nin purgatorio. Imos comezar co primeiro tema que temos preparado. Que é a igualdade no día a día? Para iso, eu lánzoche unha pregunta directa. Cando escoitas igualdade, que é o primeiro que che ven á cabeza? Pois eu antes pensaba en algo máis teórico ou incluso en cousas grandes como a política ou as leis, pero co tempo fun vendo que a igualdade está nas pequenas cousas, por exemplo, nas tarefas da casa, ou quen ten máis liberdade para facer certas cousas. E non só iso, tamén se nota en como tratamos as persoas segundo quen sexan, polo xénero, pola súa orixe, pola súa orientación ou incluso pola súa forma de ser. Ao final, a igualdade ten que estar en todos os sentidos, non só nun ámbito concreto, senón en como convivimos no día a día e no respeto que mostramos aos demais. Claro, e iso pasa moito. Parece que vivimos nunha sociedade superavanzada, pero logo miras ao redor e ves diferenzas bastante claras. Por exemplo, nas redes sociais, hai moita máis presión sobre as rapazas coa imaxe, co corpo, coa forma de vestir e tamén coa forma de comportarse, porque parece que todo o que fan está máis xulgado. Se soben unha foto, sempre hai comentarios. Se opinan, tamén. En cambio, moitas veces aos rapaces non se lles exixe tanto nese sentido. E ao final, aínda que parezan cousas pequenas ou normais, todo iso vai creando inseguridades e diferenzas que non deberían de existir. Sí, e tamén co comportamento. A un rapaz pódeselle permitir ser máis pasota ou incluso un pouco borde. Pero se unha rapaza fai o mesmo, xa se lle xulga doutra maneira. E iso, aínda que parezcan detalles pequenos, vai sumando. Ao final, a igualdade non é unha soa cousa, está en moitos aspectos do día a día e ás veces nin nos damos conta de que non estamos tratando a todo o mundo igual. E logo está o típico de na miña casa repartimos todo igual, pero se te paras a pensar, igual non é tan así. Ás veces hai cousas que se dan por feitas sen cuestionarse. Exacto. E aquí é onde entra o importante. A igualdade non é que todas as persoas sexamos iguais, senón que teñamos as mesmas oportunidades e o mesmo respeto. E iso aínda non pasa sempre. Ademais, se falemos das redes sociais, aí sí que se nota a presión de forma directa. Non é só que vexamos fotos de influencer ou publicidade de produtos, senón que tamén nos comparan constantemente. Cando miramos o que fan ou como viven outras persoas, moitas veces non vemos que isto este filtrado ou editado e empezamos a medirnos a nos mesmos cos criterios irreais. Exacto, e iso afecta tanto a autoestima como a forma en que nos relacionamos cos demais. Por exemplo, moitas rapazas senten que teñen que ter un corpo ou un estilo determinado, e moitos rapaces tamén perciben que teñen que ser sempre fortes, seguros ou exitosos. Non nos damos conta de que isto crea roles e expectativas que non son iguais para todos. Ademais, aquí entra un tema importante de igualdade. Nas redes sociais tamén hai discriminación, hai comentarios que xeran estereotipos de xénero, bullying ou exclusión e moitas veces
non nos decatamos de que podemos contribuir a cambiar isto co noso comportamento. Por iso, cando falamos de igualdade, tamén falamos de como nos comportamos nas redes e no noso día a día sin ir máis lonxe. Como influímos e como podemos apoiar aos demais. Pequenos xestos, como non compartir comentarios negativos ou non rir as gracias de alguén non respetuoso. Eso tamén conta e moito. Esta noite foliada, esta noite será Magardoche no turreiro. Vale, pois vamos facer isto un pouco máis dinámico, Kenia. Imos co mito ou realidade, pero en vez de só lanzar preguntas, imos comentalas un pouco, a ver de que vai o tema. Perfecto, imos alá. Primeira, todas as persoas teñen as mesmas oportunidades de estudo. Pois eu diría que bastante mito, sí. Porque depende moito do lugar onde vivas, da situación económica ou incluso do apoio que teñas na túa casa. Total. Segunda, existe diferenza de soldo entre homes e mulleres polo mesmo traballo. Pois sí, isto por desgracia é realidade. En moitos casos, porque aínda que non sempre é tan directo, hai moitos factores que fan que siga pasando. Outra interesante, os estereotipos de xénero só están nas películas ou anuncios. Isto mito total. Están en todas partes, no cole, nas bromas, nas expectativas, incluso en cousas que dicimos sen pensar. É unha que a min me parece clave. Cada pequena acción conta para cambiar a sociedade. Pois aquí, realidade 100%, porque parece que non, pero cambiar pequenas actitudes xa marca unha gran diferenza. Sí, porque como decíamos ao principio, ao final non todo depende de grandes cambios. Nós tamén temos responsabilidade no día a día. Bueno, hoxe temos aquí a Cristian para facerlle unhas preguntas sobre igualdade. Gracias, Cristian, por vir por aquí. Nada, gracias a vos por invitarme. É un placer. Imos facerche unhas preguntiñas rápidas, nada complicado. A primeira, para ti que é a igualdade? Para min a igualdade é un dereito fundamental que todo o mundo debía de cumplir e o máis importante, sobre todo, para que todo o mundo poda vivir en armonía día a día. Vale, e na túa experiencia, ves situacións onde non hai igualdade no día a día? Poderíache decir o mito de a muller e o home, pero eu vexo que a xente con discapacidade. E por último, crees que a xente nova pode cambiar isto? Nas nosas casas, tanto as pedras como a de porta aberta, vale? Porque aí a xente achégase moito máis a nós. Porque nós atendemos a xente de 12 a 30 anos, vale? Nós somos xente xoven tamén, entonces eles non fai falta que os pais, como vemos hoxe en día, vamos a un psicólogo ou tal, achéganse a nós, contanos ou xogando o billar ou tal, os seus problemas, e salen dali moito máis aliviados. Vale, pois moitas gracias, de verdade. Sempre está ben escoitar puntos de vista. Despois de todo isto, eu creo que queda claro que a igualdade non é algo que xa estea conseguido ao 100%. Aínda que ás veces pensemos que sí, porque vivimos nunha sociedade máis aberta ca antes, a realidade é que seguen existindo moitas pequenas desigualdades no día a día. Sí, pero tamén que non é algo imposible. Hai moitas cousas que podemos facer nós, sen esperar a que este cambio veña desde arriba. Ás veces pensamos que para cambiar algo fan falta grandes accións, pero non, realmente o importante está nos pequenos xestos, en como falamos, en como tratamos as persoas, e sen cuestionarnos certas actitudes, creo. Claro, porque ao final a igualdade tamén é responsabilidade nosa.
non chega con dicir eu non fago nada malo, senón que tamén hai que fixarse no que pasa ao redor e actuar cando algo non está ben, aínda que sexa incómodo. E tamén é importante escoitar, intentar entender outras realidades distintas á nosa, porque moitas veces non somos conscientes das desigualdades simplemente porque non as vivimos en primeira persoa. Por iso, deixámosvos un pequeno reto. Durante esta semana, intentade detectar unha situación inxusta e facer algo, aínda que sexa pequeno. Ás veces pode ser tan simple como apoiar a alguén ou non quedar calado. E tamén unha pregunta para pensar. Que tipo de sociedade queredes construir coas vosas accións do día a día? Porque ao final, o futuro non é algo que chega sen máis, é algo que imos creando entre todas e todos, e pouco a pouco. Santos nin guardiáns nin purgatorio, que sexa o quen decida o que iluso. Isto foi Mocirradio e o tema deste mes foi Xuventude en Igualdade, o podcast da Casa da Mocidade de Oleiros. Lembra, todas as persoas merecen o mesmo respeto, sexan como sexan. Porque a igualdade construíse cada día nas pequenas accións. Grazas por escoitarnos. Vémonos no próximo Mocirradio. Que o pague quen se nutre da miseria, que só sexa razón raíña eterna, que abdique do seu trono prexuízo.